O Ceipo Grupo celebrou os seus 75 anos formando ribeirenses. O colexio acolleu un acto no que non faltaron os recordos, a música e a plantación dunha árbore conmemorativa. A historia de Ribeira está moi viva e proba diso é o Ceipo Grupo. O colexio con máis alumnos do municipio cumpre anos, nada máis que 75 dende que abría as súas portas por primeira vez para formar as xeracións e xeracións de ribeirenses. Onte a comunidade educativa reuniuse nas súas instalacións para celebrar este acontecemento e botar a vista atrás, recordando todo o que se fixo e os retos aos que se enfrontou. Especial atención á formación do profesorado, que todos os cursos participan en grupos de traballo, seminarios, cursos de formación permanente para facer frente aos retos das novas de educación. Participouse no deporte escolar, en cursos organizados polo Concello, Consellería e outras entidades. Durante o curso de finais de primaria, saídas e visitas culturais a museos, fábricas, etc. Contou cun grupo de teatro e de baile tradicional. Corbelle fixo tamén un chamamento para continuar mellorando a calidade do ensino público. O único que garantiza unha formación sin distinción de sexo, razas, creencias religiosas e nacionalidade. A actual directora do centro, Nieves Lampón, recordou que os atrancos que houbo foron grandes e moitos, e destacou o grupo como un factor de cohesión social, de inclusión e de unificación. Ademais, fixo fincapé no gran papel que teñen as familias no día a día do colexio. Sodes unha parte importantísima para que a escola funcione. Sin a vosa axuda, sin a vosa colaboración, o noso traballo sería moi difícil. Entón, aínda que vos parece que non, o voso labor é imprescindible. Eu sempre digo que un mestre pode poñer todo da súa parte, que se a familia non nos axuda, non conseguimos nada. A familia sodes o 99%. E nós, ou ese outro 1% co que poder traballar. O presidente da AMPA, Unai González, afirmou que onte foi un día de festexos para o centro e destacou o labor que se fixo con anterioridade pola asociación en favor das familias do colexio e reivindicando os dereitos para o alumnado. O que estábamos todos e todas buscando é un ensino público de calidade. Non hai que esquecer que este é o colexio público de Ribeira. Este foi a Escola Nacional, tristemente chamada Francisco Franco, e este é agora o Ceipo Grupo de Ribeira. E, polo tanto, ese ensino de calidade hai que agradecer, en primeiro lugar, aos mestres e as mestras que con pouquísimos recursos, día tras día, traballan para que as nosas nenas e os nosos nenos podan acceder de verdade a esa educación de calidade. E recordou que a propia AMPA convocou neste curso unha protesta para reivindicar o ensino de calidade e o incremento do número de profesorado. Do equipo de orientación, de PTs e de AELES, porque hai que recordar que este ano nos deixaron sin 2 AELES respecto do curso pasado, tendo máis nenas e máis nenos con necesidades educativas especiais. Tamén hai que recordar que polo volumen deste colexio, que como ben decía Pedro, fai moitos anos estaba masificado, non é nada novo, Pedro, sigue masificado. E temos un edificio de infantil e ora unha ruína aí ao lado que din que vai a ser a salvación, pero bueno, haberá que tirala e volver a levantala. Seguimos masificados, seguimos sin poder cumplir porque estamos reventando todos os ratios e non podemos facer desdobles porque non temos aulas. Xa que na actualidade non hai aula de informática nin laboratorio, algo que se ven reclamando dende a AMPA e o centro. O alcalde do municipio, Luís Pérez Barral, tamén acudiu a esta celebración do 75 aniversario do grupo e recordou que por este colexio pasaron milleiros de persoas que se formaron nel. Amizades, creando e, sobre todo, sendo persoas, sabendo traballar na sociedade de maneira colectiva. Por iso, dentro do Concello, pois, darvos ese agradecemento especial a esas persoas que traballastes neste centro educativo, especialmente ao seu profesorado e ás persoas que encabezastes cargos de dirección, que é unha tarefa difícil, pero tamén a todo outro persoal que non se ve, que moitas veces pasa máis desapercibido, como é todo ese persoal que coida e mantén o centro tamén en boas condicións para a rapazada.
O acto rematou cunha actuación musical das cantareiras do centro e a plantación dunha árbore conmemorativa no patio.